O coelliño branco. Era unha vez un coelliño branco. Un día foi a buscar coles á horta para facer un caldiño. Cando o coelliño volveu á casa, atopou a porta pechada e petou. Quen é? Preguntou un vozarrón desde dentro. Son eu, o coelliño branco, que veño de coller coles e vou a facer un caldiño. Pois eu son a cabra cabresa e como non marches, sáltoche encima da cabeza. O coelliño branco foise dalí correndo á presa. Andando, andando, o coelliño atopou un boi e pediulle axuda. Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra caburra, que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo. Dixo o boi mentres marchaba. O coelliño seguía andando e atopou un can. Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabrasa, que me salta encima e me esmagaza. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo, dixo o can mentres marchaba. O coelliño seguiu andando, andando e atopou un galo. Eu son o coelliño branco e fun buscar coles á horta. Volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabralla, que me salta encima e me esmaga e me escangalla. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo, dixo o galo mentres marchaba. O coelliño seguía andando cada vez máis triste, sen esperanza de poder volver á casa. Pero atopou unha formiga que lle preguntou: "Que che pasa, coelliño branco?" Que fun buscar coles á horta, volvín á casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabruxa, que me salta encima e me esbabuxa. "Pois eu vou contigo", dixo a formiga. "Non lle teño medo a unha cabra capina." E os dous volveron á casa do coelliño e petaron na porta. "Aquí ninguén entra", dixo un voceirón desde dentro. "Xa está a cabra cabresa, que vos salta encima da cabeza se non marchades á presa." E dixo a formiga: "Pois eu son a formiga rabiga, e como non marches, fúroche a barriga." A cabra cabresa deuse un ataque de risa. Entón a formiga rabiga entrou polo buraco da pechadura, achegouse á cabra e zas! Meteulle unha picada no bandullo. A cabra fuxiu coma un foguete dicindo: "Eu son a cabra cabresa, a esta casa non volvo porque non me interesa." A formiga rabiga abriulle a porta ao coelliño branco. Coas coles fixeron un caldiño, comérono e a min non me deron.